Moi bons días e benvidos a esta xornada de domingo, xornada na que disputaremos no horario de mañán os terceros e cuartos postos da Final Four masculina e feminina. E xa vemos aí en pantalla a un dos equipos, o Mecalia Atlético Guardés. Acompáñame nesta mañán tamén Adrián Dubra. Moi bons días e antes de nada, noraboa pola victoria de onte. Bos días, bueno, moitas gracias. A verdade que foi unha tarde redonda para nós, non tanto, sobre todo no femenino neste caso, como no partido de Liga masculino. Os deixamos agora ca entrevista que lle vai facer Cati aos dous capitáns dos equipos. Hola, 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 bo día a todos. Bueno, estou aquí con Dorna, con Adri. Dorna, primeira preguntiña para ti deste segundo día de Final Four. Contanos como foi vivir esta experiencia nesta Final Four de primeira autonómica, porque imos recordar a toda a xente que vos ascendestes este ano, xogando o ano pasado, a Final Four de segunda autonómica. Pois nada, a ver, víñamos con un pouco de dudas, víñamos con bastantes puntos de diferencia respecto aos rivales. Sabíamos que era complicado onte, pero bueno, demos a cara bastante ben, a verdad. E bueno, perdeuse, pero bueno, xa houbo días mellores. Perdeuse, pero se disfrutou da experiencia, verdad? Sí, disfrutouse bastante, sí. Adri, por vuestra parte, onte un enfrontamento bastante duro contra SAR, que xa o falábamos ao principio do partido, que na Liga tamén foron bastante intensos. Contanos como se recupera o equipo desa derrota e como afrontamos igual mirando un poquinho xa a tempada que ven. A ver, la derrota fue dura, la verdad empezamos muy mal en el partido, la lesión de uno de nuestros jugadores claves en primera línea, ya en el segundo ataque es complicado, sobre todo la moral del equipo bajó un montón. Luego la primera parte nos costó un montón entrar en el partido, ellos defensivamente fueron superiores a nosotros. La segunda parte salimos con otra actitud, subimos el nivel defensivo y estuvimos ahí, pero claro, remontar la desventaja que tuvimos en la primera parte fue bastante complicado. Entonces, pero bueno, creo que luchamos y intentamos sacar lo mejor de nosotros, pero la verdad fue nuestro peor partido de la temporada quizás. Un pensamento de cara ao futuro, a temporada que ven, podes darnos un? Bueno, el pensamiento de cara al futuro no lo sabemos, nos queda este partido, intentaremos ganarlo porque un compañero nuestro es su último partido y lo daremos todo para que disfrute con nosotros este partido. La temporada que viene pues ya lo hablaremos, nos queda dentro de un mes una final de Copa, será el último partido de Liga y a partir de ahí decidiremos cómo va a ir la temporada y luchar por ese primeiro posto de Liga, que al final es lo que vamos loitando todos os anos. Pois agora, creo que vos molledes, vale? Quero que me digades ganador ou gañadores do senior masculino, vale? Recordamos que a SAR a final, perdón, é Rasoeiro SAR, e feminino, que temos Cangas e Xiria. Pois no masculino eu creo que o Rasoeiro vai ser para min é o claro favorito a ganar, porque ten un equipo moi completo, unha defensa moi boa e eu miro o mellor equipo sen duda. E no feminino? No femenino, polo que mirei, que non miro moito, a verdad, pero eu creo que o Cangas xoga moi ben, sabe o que xoga e eu creo que é claro. Moi ben, moi ben. E pola tua parte, Adri? A ver, eu coincido con meu compañeiro, Rasoeiro creo que o equipo a batir, se reforzou na última semana con xogadores de outra categoría, eso subiu o seu nivel. Y en cuanto al femenino, te voy a ser sincero, non vi ningún partido femenino esta temporada. Te iba a decir que influye igual o factor cancha do Xiria, pero como meu compañeiro dice que xoga mellor o Cangas, pues voy a coincidir con él. Copiamos ya porra, Dorna, entonces. Pois nada, rapaces, moitísima sorte agora nesta final terceiro e cuarto posto. E nada, a disfrutar do que queda. Pois aí temos as palabras dos dous capitáns que se mollaron, Dubra? Molláronse. Hai que decir que teñen que ver máis balonmán femenino, Iso tamén é verdad, porque están os dous un pouquiño verdes. Pois nada, vos deixamos agora tamén ca presentación de ambos os dous conxuntos que vai ser dentro de nada para dar comienzo a estas partido de terceiro e cuarto posto que enfronta o Guardés e o Magope 6 do Nadal.
todos e a todas e benvidos a este terceiro e cuarto posto senior masculino que enfrontará os equipos Mecalia Atlético Guardés e Magope 6 do Nadal. Por parte do equipo visitante, Magope 6 do Nadal forman o número 3, Raúl Noguerol, 5, Alberto Bao, 8, Marcos Domínguez, 11, Carlos Fernández, Xavier Soutullo, 12, Andrea Marí, 13, Santiago Iglesias, 14, Adrián Leirós, 16, Gerard Conil, 18, Joel Méndez, 27, Álvaro Camiselle, 30, Xoán Otero, 32, David Rial, 37, Iago López, 77, Samuel Couto, 98, Jorge Gallo, adestrador Jorge Fernández, ayudante adestrador Rubén Suárez, oficial David López. Por parte del equipo local, Mecalia Atlético Guardés forman número 1, Óscar Peixoto, 9, Marcos Pequeño, 10, Pablo Alonso, 11, Isma Rodríguez, 12, Roberto Calvo, 13, Ismael Sobrino, 17, Marcos Trinta, 23, Adrián Lomba, 31, Jorge Vicente, 32, Sergio Sousa, 77, Manuel Dorna, 82, Roberto Rodríguez, 87, Esteban Martínez, e 99, Ricardo Rodríguez, adestrador Mariano Carbone, oficial Adrián Dorna. O colectivo arbitral que dirixirá este encontro, Pablo Barreiro e Renzo Martín. Francisco Camiño e Paula Calvete harán as funcións de anotador cronometrador. Delegado federativo, Alberto Rodríguez. Boa sorte e bo xogo a todos. Pois, feitas as presentacións de todos os xogadores que van a disputar este partido, Dubra, que claves poden ser as que fagan que un ou outro equipo se leve o partido de hoxe? Sí, eu creo que a motivación é o que pode mover a un equipo a poder loitar neste terceiro e cuarto posto, sobre todo, pois, como marcaba Adrián, que é ou para algúns o último partido da tempada, para outros o penúltimo partido da tempada. Todo o mundo quere despedirse ben do ano, para así poder aproveitar o verán a desconectar. Entón entendo que por aí os xogadores intentarán loitar durante os 60 minutos para ver quen gaña. Pois coincido plenamente contigo, porque ademais, bueno, a eles tamén, por exemplo, 6 do Nadal, que é o caso tamén que dixo Adrián Leirós, non? Que aínda lles queda por disputar unha final de Copa, entón é tamén un aliciente pois para ir enchufados e todo. Bueno, pois o Guardés, último partido da tempada para despedirse o mellor posible, darlle tamén unha alegría pois a xente que está aquí, non? A esa afición que está aquí, que viu dende a Guarda tamén madrugando un pouquiño para apoiar os seus xogadores. Vamos a ver, mentras vedes as alineacións dos conxuntos en pantalla, como se colocan os xogadores para comenzar este partido. Tamén entendemos que un partido no que seguramente haberá minutos para todos os xogadores, maior rotación, o non xogarse tanto, non? Sempre dá pé a que se poida repartir máis. Sí, entendo tamén por parte desa despedida, non, da tempada, pois aí os adestradores e a xestión é un pouco para todo o grupo. Bueno, hai que decir neste partido, a verdade que hai un montón de xogadores que xa xogaron en categoría superior, en Primeira Nacional, e seguro que ha de ver moi bo nivel no encontro. Esperamos que siga o nivel de lanzamentos de 7 metros que mostrou onte o Guardés. Temos aí a Pablo salindo a pista. Bueno, tamén esperamos un moi bo nivel dos xogadores a nivel de ofrecer ese espectáculo, non, que lles caracteriza, e sobre todo para que este partido sea o máis atractivo posible. Vemos aí xa o colexado, a Pablo, que está disposto a arrancar o encontro, e comenzamos este terceiro e cuarto posto da categoría primeira autonómica masculina. Bueno, vemos que 6 do Nadal sale tamén co mismo 6-0 que saliu onte. Bueno, 6-0 que sobre todo
Gallo é un 3 que sale moito, que é moi activo. Bueno, nos dous axudados tanto con Carlos como con Leirós, xogadores que teñen experiencia en Primeira Nacional, Sobrado tamén. Sí, esa defensa creo que é un 6-0 presionante, non? Que dificulta moito a mobilidade de ataque dos rivais. Bueno, e aí vai a primeira. Gol de Peque. Sí, señor, como lle facía falta tamén este gol onte. Fixo un 0 de 4 o xogador do Rosal. Aí vai Xoán. Outro que tamén onte lanzou o seu único gol, non? O seu único lanzamento foi xusto casi o final do encontro. Empezan marcando dous que onte pois non estiveron de todo acertados, non? sí, no caso de Peque, que é un típico xogador, non? Que además traballa, fai moitísimos kilómetros na pista, está sempre activo, bueno, alégrome que podíase marcar ese gol, que seguro que para a confianza do resto do encontro iba a vir ben. Vemos aí, bueno, Pablo que xoga con Harris. Partido tamén este moi ben aí, Marcos, que ya se llevou un pouquiño pegado. Marcos, que foi xogador precisamente do 6 do Nadal tamén. Sí, durante unhas cuantas tempadas. E agora, penso tamén estes primeiros minutos que ven no Guerol. Sí, señor, onte tamén foi quen colleu a batuta do timón do equipo pola falta de Alberto Bau por ese golpe aos primeiros 45 segundos. E hoxe está ca mesma intensidade, sí, señor. Un 6 do Nadal que non ten nada que ver o inicio do encontro de onte co de hoxe. A verdade é que se ve moita concentración nas facianas dos xogadores. E bueno, a ver sobre todo como está físicamente Guardés para este encontro, xa que os xogadores de onte, sobre todo na primeira línea, houve un pouquinha rotación. E a ver se son capaces de aguantar durante todo o encontro. E ademais, un dos xogadores de primeira línea que lle dan máis rotación. Aí vemos a Leirós mentras como tira, parada de Óscar, moi boa, sí, señor. Como lle foi con todo diante do brazo, con eses brazos largos que ten o porteiro da Guarda, que detivo o lanzamento do xogador de Colla. Dicía que o Guardés ten un primeira línea que non pode estar hoxe aquí, co cual xa teñen un cambio menos. Entón, a ver como arregla iso Mariano durante o partido. Vemos aí que se levanta Pablo xogando, querendo xogar con Marcos. Ollo que sale rápido o 6 do Nadal. Devolven aí. Estamos vendo que hai veces que ata o 6 do Nadal entra a xogar a balonmano playa casi, que onte hubo un par de pases aí. Que boa ahora asistencia de Pablo e que paradón tamén de Gerard. Está vendo moitos detalles de calidad nestes primeiros 3 minutos de encontro, Dubra. Sí, bueno, creo que podemos ver un pouco que vai ser a tónica do encontro. Creo que o 6 do Nadal intentará subir ese contragolpe rápido, sobre todo en primeira oleada, ao que tanto nos ten acostumado xa o adestrador Jorge. Creo que Guardés pois intentará fazer os ataques posicionales longos, tamén o comentábamos debido a esa rotación, non? E aí miramos un lanzamento de 9 metros de Gallo, que é un pivote que ten capacidade de sobra para poder facelo. Intentou sorprender aí, pero nova parada de Óscar, 2 paradas para cada porteiro xa. Os segundos días das competicións son máis francos para os porteiros, os xogadores están máis fatigados e os brazos máis, bueno, son menos soltos, non? E ademais, pois, con todos os minutos de onte, a tensión tamén que hubo onte nos dous partidos, porque sobre todo recordamos, aí é lástima ese lanzamento de Pablo, que a intención era boa, o que pasa que foi a Madeira, que ven a Isma que quere ir moi ben, despois no Guerol, outra vez. Decíamos que a tensión que se viviu nos dous partidos, ao final o Guardés, pois, nos últimos 5 minutos xa o partido tiña casi sentenciado. Vemos aí a Leirós contra Óscar, que gana o duelo personal. Onte falábamos da xogadora de Xiria que tiraba con potencia, pois debeunos escoitar onte ese partido, debeuno mirar. E tampouco deulle moito aderezo a eses 7 metros. Vemos aí como manda Isma para que o Guardés xogue. E agora tamén estes primeiros 5 minutos hasta que os xogadores entren un pouquiño en calor, que ven aí, moi ben xogado aí, ese amago de cruce por diante. Unha xogada que a Isma lle gusta moito esa, por certo, Sí, está a encontrar moi ben o Guardés ao pivote, non? En este caso, Manuel Dorna que leva un de 3, pero son 3 lanzamentos cómodos na línea dos 6 metros. Creo que vai ter que axustar un pouco esa defensa aí o 6 do Nadal. Moi ben aí ese cambio. Balón que collo Guardés. Moi ben o repliegue de Carlos. Sigue, epa aí.
Estamos vendo que ven Adri tamén. 7 metros por ese toqueciño, no momento do lanzamento de Dorna, que se perdón, Dorna non, Lomba, que se leva a man xusto onde lle caiu un xogador do Rasoeiro no día de onte. Sí, xa veíamos un pouco incómodo a Lomba durante o quencemento, non? A ver como está dese golpe para o resto do encontro. Pablo, que onte estaba abonado aos tiros de calidad e hoxe pasou os tiros de potencia tamén. Estamos aí. Sí, creo que tamén o porteiro onte seguro veo os vídeos e por eso esa posición de pouca profundidade, mantendo a línea de portería para evitar ese lanzamento de habilidade. Responde agora tamén o 6 do Nadal. Pongo 3-4 no marcador. Vamos a ver que ofrece agora o Guardés de novo. Pois, como dicías, Dubra, pois partidos un pouquiño máis calmados, non? Seguramente os partidos da tarde no que, ollo, dicíamos onte, non? Que contamos cun Vila de Noia, moi ben Pablo aí arriba, aguantando e marcando. Decía, contamos cun Vila de Noia, pois por unha parte que estén todos os xiareiros de Carballo e despois tamén que a marea de Cangas pase por aquí, non? Sí, a vos seguro que hoxe pola tarde o pabellón estará a reventar. Comentaba un pouco cos encargados da venda dos bonos que a verdad que foi un éxito rotundo no día de onte. Creo que hoxe tanto na final masculina como na final feminina se vai a ver un moi bo ambiente. Aí vai Peque de novo con ese leva dúas perdas de balón consecutivas en ataque o 6 do Nadal, que está aproveitando o Guardés para porse por diante. 5-4. Aí ataca Carlos de novo, que ten moi bo lanzamento. Onte ao entrar foi un dos que mantivo aí o 6 do Nadal cando xogou contra Sar, xogador, pois, bueno, da canteira do Octavio, se non recordo mal, que tamén pasou polo Reconquista. Vamos a ver agora que plantea o 6 do Nadal. Move aí Noguerol para Leirós, utiliza moito. Aí non hubo nada, balón que Peque lle quere trasladar. Aí penso que o que dicías tú antes, non? Ese que non está de todo cómodo Lomba, e o mellor facer ese pequeno cambio de ritmo lle molestaba un poquinho, non? Sí, eu creo que non está para sprintar, está a dosificar os seus esforzos para manterse activo en defensa. E, bueno, supoño que tamén serán situacións que leerán ao longo do encontro para coordinar mellores espases. Creo que Guardés, con esa defensa presionante de Isma, que a pesar de ser un 6-0, está incomodando moito desde o segundo. A veces colócase nesa defensa impar, estálle a resultar difícil ao 6 do Nadal saber ler esa defensa. Vemos agora Pablo con Isma, balón para Moniz outra vez, Marcos. Moi ben, lanzamento claro, girouse ben. Vamos a ver agora Noguerol, que está a un ritmo eléctrico. Aí vai Joel e Óscar de novo. Como lle tapou todo, como lle comeu todo o lanzamento Peixoto, Óscar, que nestes 8 minutos creo que esta é a cuarta parada que fai. Está a realizar un auténtico partidazo a todo de agora. Vamos a ver como nos sorprenden agora os xogadores da Guardia. Xa ven a Isma aí colocando a Harris no centro. Xoga para Peque. Minutos contemplativos, segundos contemplativos do Guardés. Non é, como decíamos, non é o ritmo de onte. Vamos a ver agora Harris que ataca. Isma, moi ben, moi bom lanzamento. Entón agora Harris, que onte tuvo moitísimo protagonismo na semifinal, pois está a fixar moi ben, non? Pero seguro que aos poucos entrará a tomar un protagonismo máis goleador. Vemos aí que Joel quedou esperando por ese rexeite do lanzamento de Leirós, que quixo bater polo corto a Óscar e non foi capaz. Pero estaba o seu compañeiro moi atento para pôr o empate no marcador a piques de chegar o minuto 10 desta primeira metade. Vamos a ver agora. Guardés xoga moito este tipo de situacións de permutas para poder ou levar a Harris a lanzar o centro como acaba de facer, ou se non conectar tanto con Marcos como con Manu Dorna, incluso con Lomba, que tamén ten minutos en ataque. Esperemos miralo no día de hoxe, que ven aí. Dicíamolo onte, 7 metros por ese agarrón, moi claros. Dicíamolo onte, Dubra, ese corte de pivote a zona de balón ou incluso a zona contraria a balón causa moito daño nas defensas. Sí, sobre todo unha defensa como a 6 Nadal que arriscan, que para
Vaya parada de Óscar, que levantou o pé casi ata todo o largueiro, pero están os compañeros andan algo frouxos que non estaban pendentes do rexeite. No rexeite xa van uns cuantos rexeites, non? A ver se Óscar lles dá algún tipo de señal aos xogadores para que, bueno, pues para que lle axuden un pouco ao partido que está a facer. Comentaba que o tema dos cortes do pivote, eu creo que unha defensa como así Nadal que arrisca, porque ten que arriscar, porque físicamente así o necesita, pois creo que pode aproveitar moi ben nos 6 metros neste caso o pivote de Guardés, bueno, xa, teñen que axustar aí nesas disuasións pares e impares, e bueno, veremos un pouco quen leva a batuta nese sentido. Acaba de facer un blocaxe Leirós co peito. A un lanzamento de Harris non quería estar aí no medio. Eu creo que Harris me escoitou co tema de a ver se colla un pouco de responsabilidade goleadora. Optou por xa 2 lanzamentos. Escapouse o balón a Óscar. Levou un golpe aí. Leirós pode ser tamén o coller ese balón. E sin querer salúdanse deportivamente os dous xogadores. Además se coñecen e non hai ningún tipo de problema. Vamos a ver como se reanuda o encontro. Xa creo que se plantean algún que outro cambio no Guardés. Aí Harris que xa ha dicho que bueno, que ata o momento ou levou un golpe ou está cansado ou... Sí, terá que ir dosificando os forzos. Onte, ao longo dos 60 minutos, tuvo moitísima responsabilidade defensiva, tirou tamén no ataque posicional, nesas situacións 2 contra 2, nesas situacións 1 contra 1, en situacións de pasivo na que el tivo que tomar a responsabilidade ofensiva, e bueno, entendo que hoxe pois o corpo está a resentir nestes primeiros minutos. Eu creo que a medida que pasen os minutos vais a sentir mellor e seguro que podremos desfrutar na pista. Vemos que colle o lateral esquerdo Jorge Pintus, e Pablo pasa polo lateral dereito, xogador cunha finta de brazo moi potente Pintus e cun tiro moi duro. Vamos a ver como ou que lle aporta o seu equipo. E agora, con eses cambios, claro, o Guardés que ten que cambiar de sistema defensivo, ten que pasar un 5-1. Se dona que fai xa os seus cambios, que cambiou a Leirós precisamente por ese golpe, entra Xavi aí no extremo esquerdo. Sí, tamén un cambio de pivote, vemos a Jorge Gallo que tamén fixo a rotación, e bueno, tento que xa falamos da xestión do último partido, que todos os xogadores entren en xogo. Que ben ese bloqueo exterior. Moi ben ese bloqueo exterior por parte de Samuel Couto. Cambio de dirección de Raúl Noguerol, que bueno, a verdad que está a xogar moi ben, tanto na transición ao contraataque como mandando neses sistemas de xogo, e bueno, creo que no ataque posicional están se sentindo cómodos. Sí, porque ademais son xogadores, o mellor Xoán e Carlos son os que poden ter un pouquiño máis de lanzamento exterior, pero son xogadores a maioría fintadores que moven moi rápido o balón, que ven Xavi aí facendo esa impar, moi ben Pablo con ese bote de balón, por ese toqueciño, non, a hora de lanzar, indican os 7 metros. Xa comentábamos antes da escola de Charlie, neses amagos para a penetración. Suelen funcionar. Ese se fan ben, sempre un detalle técnico moi bonito de ver. E Pablo que volve a elexir a colocación antes que o adorno técnico. E vamos a ver agora, xa hai xogadores do Guardés facendo exercicios de quecemento para, bueno, iso, continuar ca rotación, como decíamos. Vamos aí, que ven Noguerol, unha pena aí, ollo, que ven Joel, ollo. Ese golpe moi ben, o rectificado, non era un lanzamento fácil, porque máis fallara o anterior precisamente porque lle salira Óscar a tapar todo ese espacio e resolveu moi ben. Sí, este lanzamento optou por aguantar máis, por esperar a que o porteiro fixese algún tipo de xesto e colar o balón por debaixo da perna de Óscar. Vamos a ver agora, abren aí, buscan ese bloqueo que ven ganado cara fora e moi ben esa penetración entre 1 e 2 de Pablo, que pon o 8-9 no marcador a favor do 6 do Nadal. Vai Carlos a fintar.
Si, perdeu un pouquiño de profundidade a defensa co cambio de Gallo e aproveita moi ben para os bloqueos exteriores o Guardés. Vemos agora aí Xoán tamén mandando esa circulación de balón rápida que ven Xoán como se levantou este xogador por o 8-10 este minuto 15, Ecuador da primeira metade. Vamos a ver agora como vai o Guardés pois bueno, tamén como decías, perden profundidade nesta defensa. Samuel e David son xogadores que salen, pero non salen tanto como Gallo, sobre todo tampouco teñen esa envergadura. E vamos a ver agora, aí falábamos da finta de brazo, pero xa se coñecen todos aquí, Si, é difícil enganar, non? A menos que teñas máis velocidade de balón, moi bo xogo. Que ven Peque agora. Espectacular gol de Peque, que está a fazer unha moi boa semifinal. El terceiro gol para él, desatado neste encontro. Sí, señor. Como lle caracteriza o xogador do Rosal, que tuvo un período en Primeira Nacional na Cañiza, e que agora está aquí no equipo do pobo veciño. Aí vai Xavi que ven ese escorte de cara fora. Se había un oco, era ese. Moi boa a definición de Samuel. Vamos a ver agora. Ollo que lle quita o balón. Peque quedase con cara de carai, pero insisto, non mo poder facer e menos ás 11 menos cuarto da mañán. O mellor lle faltaría un pouquiño agora de aire para que o Guardés seguira xogando ou tendo as ideas claras, sería a Isma, quizás que é o que máis minutos está levando agora. Sí, unido de onte está defendendo tamén no avanzado, pois, bueno, a ver como tratan esa xestión desde o banco. Que ven, vaya golpe. Non pasou nada, pero ante a salida de Óscar que ven definiu en overall. Un saludo moi deportivo entre os xogadores, as sabendas do que hai en xogo, e moi ben esta deportividade. 5-4 marca aí Isma. Ese procedimento que xa utilizaron e empregaron con anterioridade os xogadores do Guardés con ese primer gol, non? Que conseguir a Peque a pase de Harris. Dicíamos o lanzamento potente que ten Jorge e ollo de novo, moi ben a parada, se lle escapa a Pablo ese balón, Xavi que collo rexeite de novo. Pon o 9-13 no marcador. Igual agora é o momento de parar, non? De volver a reordenar as ideas. Está esa distancia de 4 goles xa. E 6 de Nadal é un equipo que como vaya cayendo distancia e siga xogando así, pois vai ser moi difícil. Sí, pois a profundidade de banco vai permitir manter un nivel competitivo no encontro. Bueno, se están a precipitar ahora un pouco no Guardés. Buscando pivote, non? Sí, están intentando iniciar, extendiendo os pa dous, antes en zona exterior, o desdolento do extremo, ahora en zona central. E bueno, efectivamente, tempo morto por parte do adestrador, necesario. Veremos que lles comenta aos xogadores. A ver, son claras las vamos a ayudar un poquito, a los porteros, los rechaces se nos están escapando. Sí, vamos a estar un poquito más atentos ahí. Está claro. En ataque, vamos a darle un poquito más de velocidad. Sí, no busques un pase al pivote sin darle velocidad, sin abrir los espacios, porque él está encima. Se abren un poco y estamos en abre un poquito más, que cuando movieron y un poquito más, te recibió solo. Hay que abrir. Pues decir, seguí con 1 contra 1 para afuera, que no hay problema. Vale. Inicia, vete al 1 contra 1. Sí. Que la damos, si no la vuelves sin recuperar. Vale. Vamos a subir un poquito la intensidad, dale, tanto en ataque como en defensa. Vale, dale. Vamos, va, fuertes, tío. Estamos ahí. Ten que, subir un pouquiño o ritmo o Guardés, non enrocarse en buscar tanto pivote con pases dende parado, que era o que lles decía, e buscar solucións mellores, non? Sí, creo que todos están un pouco de acordo, non? É unha plantilla con moita experiencia, os xogadores
están de acordo en que teñen que axudar máis na portería, subir un pelín intensidade, en ataque posicional, pois darlle unha voltiña máis, intentar abrir espacios, separar o pivote dos centrales, bueno, vamos agora a ver si nestes 12 minutos que quedan da primeira metade son capaces de darlle a volta ao encontro. Vemos que entra a pista tamén Manu Dorna aí nese pivote. Queren xogar que ven esa continuidade que quería dar Pablo, non se entendeu con Jorge Pintus. O balón que sube os 6 do Nadal a un ritmo frenético. Moi ben Carlos, que continúa a bola e vai Xoán. Paramos para que sexa Noguerol quen mande. Ollo que a renta pode incrementar. Vai Xoán de novo, que ven a finta que duro iba a ir. Noguerol que moi ben, variou moi ben aí ese armado de brazo. O ver o posible blocaxe de Pablo. A ver se son capaces de coordinar un pouco en ataque posicional, de encontrar algún gol, porque bueno, creo que o Guardés, despois do bo partido que fixo onte, merecese hoxe tamén eso, facer un bo partido e manter a intensidade do encontro necesaria. Parece ser que Isma aqueixaba saído un pequeno golpe. Esperemos que non sexa nada, pois sería tamén unha moi mala noticia para o Guardés. Esos golpes fortuitos que se producen durante o encontro. Isma que ten unha moi boa finta. Aí está sacando a relucir o xogador rosaleiro. Este contragol que lle mata Xoán, que remata, que castiga tamén moito o Guardés por este tipo de ter que facer os cambios para poder entrar en defensa. Deixa moito, moi libre, non, a zona central. Daches na chave, non? Facer 2 cambios de ataque e defensa por a escasa rotación que quizá ten na primeira línea en ataque, entonces, bueno, pois iso é un risco que ás veces tens que cometer e, bueno, ten que axustar mellor os cambios no balance defensivo Guardés. Vemos aí Jorge Pintus, falábamos da finta de brazo. E aí a sacou a relucir tamén o xogador do Rosal. Bueno, pois podemos dar un dato curioso. Isma e Pablo son xogadores que, aínda que pasaron pola canteira do Novas, son xogadores que se formaron na canteira do Guardés, cando o Guardés tiña a sección masculina daquela. Así que xa, bueno, despois foronse retirando xogadores tamén como Miguel Trigo, viu do Guardés o Novas. Foi un equipo que, ostras, Noguerol está a tope, está con ganas, Ten confianza no seu xogo hoxe, bueno, seguro que nos dá un bo espectáculo. Vamos aí Isma, que tamén, era o que iba a decir antes, a parte da finta, Isma ten un bo lanzamento de media distancia, porque ademais ten unha moi boa suspensión, e agora é un pouco o que está sostendo o equipo neste... E Noguerol escapouse unha pena. Mariano que reacciona para evitar un cambio, volvendo a meter a Harris en pista, dándolle un aire a Pablo. E cambia tamén Peque, entra Esteban, outro xogador tamén con moitísima experiencia. Chapela, Cañiza, Porriño, moitos equipos. E hai moito balomán nesta pista hoxe neste pabellón de Vila de Noia. De Carballo, escapaslle... Vai ver que porlle un asa ao balón, porque o Guardés se están escapando moitas bolas. Creo que ahora entrada de Harris o mellor para soster un pouco no ataque posicional, seguro que ven ese pase, moi ben a axuda de Xoán no exterior, evitando que Manu Dorna se pudera xirar cara a portería. Nova oportunidade. Aí vai Pintus, Isma, que ben xoga cara ao extremo. Cando hai un porteiro pequeno sempre parece que a vaselina é a solución, pero iso Gerard xa o coñece. El moveu rápido man. Experiencia, hoxe saliu saltando, verdad, con gran capacidade de salto, prevendo ese tipo de lanzamento. Móvese Carlos, moi ben aí Isma, recibindo que ven Noguerol, 7 metros por ese contacto, pídelle disculpas polo lanzamento. Óscar dille que non pasa nada, e vamos a ver agora quen vai a lanzar ese 7 metros. Daña aí o aplauso a Iago López, que vai aí a lanzar, mira, que ven, con moita calidad, o
xogador do 6 do Nadal que bate a Óscar Peixoto. Le dice na bancada dos de Coia. Creo que xa o 6 do Nadal debe faltar un xogador por entrar na pista da rotación, incluído a rotación da portería, claro. Si, recordemos que onte, moi ben Isma, está sendo o que está mostrando máis argumentos do Guardés agora. E decíamos que onte un dos xogadores do 6 do Nadal, que creo que é Marcos, o número 8, e Alberto Bao, que tampouco están, o número 5, levaron, aí se lle escapa ese balón, precisamente por iso que falábamos antes, Dubra, o saltar tanto, non? Gerard elimina moito espacio de lanzamento e hai que buscar unha maneira que é máis complicada. Sí, o xogador habitualmente na capacidade de salto que ten o xogador un extremo para lanzar e ese impulso hacia arriba impide ver ese lanzamento entre as pernas ou un lanzamento de habilidade que quizá está deixando, pero bueno, é un xogo entre porteiro e extremos e interesante de ver neste caso. E decíamos antes que iso, tanto Marcos como Alberto, moi ben Carlos agora, no encontro de onte, Alberto Bao os primeiros 45 segundos, volvemos a recordar, Marcos creo que foi, se non recordo mal tampouco, o inicio da segunda metade, perdón, levaron golpes que os apartaron do partido, outra vez o contragol despois do gol de Isma. Xoán que está o seu, todo o que non puido facer onte, Sí, guardou para hoxe. Mantén esta estrutura, gustalle moito a Jorge ter sempre un primeira línea defendendo no exterior que lle posibilite subir ese contragolpe polo centro, facía antes con Noguerol, agora encárgase Xoán e bueno, antes cando en Primeira Nacional facía con Guille Rial. Estamos falando de xente con balonmán. Vemos aí que move o balón aí, ritmo endiablado que lle quería meter agora Jorge Pintus a súa acción. Sí, Jorge Pintus, que creo que ten gañas de meter gol, non? Desde que entrou nun encontro leva intentando a través de un para un, está lle costando, está defendendo ben o 6 do Nadal, pero ele está con confianza. Vemos aí, levanta o primer pasivo do encontro, que ven aí Isma que quiso filtrar bola, iso. Vai o balón cara a Noguerol que se levanta, balón o Longueiro, tamén lanzarlle a Óscar non é sinxelo porque máis cubre moita portería e Noguerol tuvo que axustar, que ben Isma. Noguerol que, bueno, os últimos 3 lanzamentos pois escapáronselle por pouquiño, lanzamentos cómodos para ele. Isma ahora que intenta lanzar. Estaba moi ben colocado Gerard Conil, levántase Xavi, moi ben, agora bate por baixo a Peixoto e agora pois os xogadores do Guardés que eu penso que están pedindo descanso xa, non? Para resetear un pouquiño. Sí, eu creo que, bueno, estalles a pasar factura a fatiga de onte, bueno, si ten que ter un pouquiño de paciencia, por lo que comentaba antes, non? Merecen acabar con bo pé esta tempada, fixeron un auténtico temporadón clasificándose para a final a 4, onte un auténtico partidazo, e teñen ese pouquiño de paciencia e darlle intensidade pos poucos no encontro. Aí vai Pintus intentándoyo. Vamos a ver, están dicindo aquí dende a grada que xoguen con ganas. Pois aí as teñen. Pinto xa recalcaba, eu creo que tiña ganas de meter un gol, levaba intentando xa en varias ocasións, e, bueno, se o equipo ten un poquinho de paciencia e de subir esa intensidade na defensa posicional. Vemos que ese 5-1 sobre Xoán xa é máis pronunciado do que era antes, pero agora Isma non o sigue, danlle libertad, que ben este xogador. Si onte recalcaba o inicio de encontro que lle costou entrar nesa semifinal, hoxe está facendo un auténtico partidazo. Pois unha pena non habelo mirado onte, non, aí contra Sara así dese xeito, que de feito tamén agora tuvo un par de accións nas que levou a man aí ao costado, porque onte levou un rodillazo, un golpe, e tamén lle fixo que non pudera dar todo de sí.
Y ahí tenemos a Esteban, que quizás muy cerrado, ¿no? Ahora para ese lanzamiento. Sí, arriscó un pouco para poder abrir esa defensa de Seix Nadal, que está moi cómodo ahora no bloque central. Bueno, os extremos teñen esa responsabilidade moitas veces para poder ampliar a zona central. Acabamos de mirar agora o lanzamento de Carlos, que quizás non se decatou de que Samuel fixo un moi bo bloqueo para poder intentar ese lanzamento dende a línea de 6 metros. Vamos a ver agora estes últimos 2 minutos da primeira metade, 14-21, un partido que se foi indo pouco a pouco cara ao lado do 6 do Nadal. Vamos a ver se o Guardés se quen de poder, vaya parada, pero esa defensa interior de Santi fai que sexa 7 metros. Entendemos que seguirá lanzando os 7 metros Pablo, non? Sí, ahora creo que sale desde o banco. Pablo, que é un xogador moi seguro desde os 7 metros. Tamén opta por un cambio de portería, entra Andrea. Vamos a ver que fai, a ver se opta pola potencia ou pola calidad. Optou pola potencia e Andrea detivo ese lanzamento o xogador da Guardia. Vamos a ver agora que preparan este último minuto o 6 do Nadal. Teñen os dous porteiros, creo que falao, están tendo pouca profundidade nos 7 metros con Pablo, e creo que iso é algo xa de preparación de partido. Que ven agora Carlos, en menuda parada acaba de facer Óscar, tapando que a súa man esquerda o ángulo largo esa escuadra para seguir tendo opcións de marcharse o descanso con unha renda un poquinho máis baixa. Óscar, que, bueno, a pesar da diferencia do marcador, este 14-21, eu creo que está facendo un partido soberbio e bueno, si o equipo se enchufa con el. Vamos aí a ver se o fan agora neste último ataque. Vai Pintus, intenta fintar a Xavi, aí moi xesto técnico moi bo, cambiando de man, balón para Pablo, Pablo que ten que lanzar, lanza, parada de llenar, buscarán aí, no. Chegamos o descanso deste primer partido e vemos como o marcador refleja un 14-21 a favor dos 6 do Nadal. As apreciacións que farán agora os diferentes adestradores, vos deixamos con estas imaxes para volver tras o descanso.
Pois xa estamos de volta neste primer partido da mañán aquí no pabellón Vila de Noia. Este partido que enfrenta, recordamos, o 6 do Nadal e o Guardés, que vai gañando o equipo de Colla por 21 goles a 14 e que esperemos que agora se poña un poquinho máis interesante e dura. Sí, bueno, fan rotacións, ahora vemos por parte dos dous equipos cambio na portería do Guardés. A pesar do partido que estaba vendo Óscar, pero comentamos este tema de último encontro, de ir rotando, de que todos participen. E Robert, que tamén é un excelente porteiro, bueno, esperemos a ver si son capaces de subir un poquinho a intensidade e darlle emoción a este encontro. Entra tamén no extremo dereito do 6 do Nadal, Cameselle, que onte fixo un moi bo partido contra a SAR, foi en detrimento de Adrián, que lle parou todo o Cadilla, pois foi o que un pouquiño supo descifrar mellor o porteiro Redondelán, e o partido que comeza como rematou, non? Con rexeites a favor do 6 do Nadal, xogadores do Guardés un pouquiño despistados nese aspecto durante todo o partido, todo o encontro. E vamos a ver agora que prepara Isma para este ataque, ollo, con doble pivote. Doble pivote, a ver que... Entendo que, bueno, a escasez da rotación de primeira línea, un pouco por sorprender ao rival con esta diferencia de 6 goles. Moi ben aí agora, ollo que quixo filtrar ese balón. Pablo a Manu Dorna non foi capaz. Vamos a ver agora que prepara Isma, ese lanzamento saluille moi centrado, e o 6 do Nadal que non renuncia a correr. Non, a profundidade do banco pois tamén lle permite. Agora no Verol creo que é o que vai coller a batuta desde o exterior no contraataque, de novo igual que o inicio da primeira metade. Bueno, a ver se esa intensidade defensiva do Guardés sube. Que ven Peque aí tirando esa impar. Ollo Xavi, bate polo corto a Robert para colocar ese máis 8 no marcador. Vemos que tamén entrou en pista Isma Sobrino por parte do Guardés, o extremo esquerdo. Que Isma ao mellor non teña un compañeiro aí na dereita neste caso, non, porque estaba xogando no centro. O mellor limítalle máis a hora de poder buscar situacións de poder facer un para un tranquilamente, non? Sí, eu entendo que este xogo con dous pivotes necesita máis desas fixacións, de ter un pouco máis de paciencia para deixarlle traballar aos dous pivotes, e se consiguen espacio na de 6 metros, entonces non ten que precipitarse, e os extremos tamén aporten neste ataque posicional. Que ben Pablo, moi ben Carlos, creo que foi o que fixo esa chapa. Vamos a ver agora Peque, que pide que se acerquen os compañeiros. O balón que chega ao círculo central, pero volve cara adiante con Isma, que ben quixo filtrar ese balón, que ben acolleu, pero sí, no salto pisou Manu Dorna. Vemos que entra aí en tareas defensivas Lomba, que levaba moito tempo sen pisar a pista. Sí, vemos aí no descanso que está tocado, que non creo que poida participar no ataque posicional, está facendo un esforzo por manter un pouco a rotación do equipo, e, bueno, eso tamén nos limita defensivamente a hora de poder ter maior profundidade, pero, bueno, son cousas do directo. Vemos tamén que ven agora Isma nese espacio 1 e 2 e como define o xogador do Rosal. Mirábamos antes unha parada de Robert, non? A ese lanzamento de Xavi, que, pues bueno, que tamén empeza, sigue un pouco a liña do seu compañeiro de Óscar, que tamén está moi metido no partido. Moi bo nivel da portería do Guardés, a verdade que porteiros con moita experiencia, son en categoría superior, que falábamos, non? Que ven aí esa xogada, ollo que Álvaro falle falta moi... Ui. Son 2 minutos, aínda que foi sin querer. Sí, intentou apartarse, pero ao final se reclamaba o adestrador, incluso... A ver, vamos a ver aí a repetición, foi sin querer, miramos aí como resbalou
balón foi fortuito, non pasa absolutamente nada. Bueno, menos mal que pois tampouco lle pasou nada máis grave, non, a Álvaro, que foi simplemente ese choque. Sí, son accións de risco, non? Bueno, a batida do extremo neste caso pois foi boa para evitar calquera tipo de lesión. Pois miramos agora a Loma en tarefas ofensivas. E vamos a ver que fai aí o xogador tamén Rosaleiro. Balón para Peque. ¡Que ben, Peque! Madre mía, como enganou aí a Andrea, que mostrando ya contrarrosca e cambiándolle ese lanzamento aí liftado por riba da cabeza. Sí, son dous lanzamentos que dominan desde o extremo dereito, moi peculiares cando un extremo dereito é diestro, ese liftado e a contrarrosca. Acórdome fai moitos anos Carrera, non, que o facía moi ben desde o extremo dereito. Eses son dous lanzamentos difíciles para o porteiro, que non están tan acostumbrados a que un xogador de diestro lance desde aí. Se temos que tamén acordarnos de outro extremo dereito desas características, vamos a falar tamén de Menduiño, que lle mandamos un saludo. Por suposto, Menduiña que o facía igual que a Carrera en categorías en Asobal, en Plata, en verdad que ten moitísimo mérito como xogador diestro estar aí no extremo máximo dereito. nivel tamén, Vemos agora que Lomba, pues bueno, vai a axudar un pouquiño aí na primeira línea. Agora, bueno, tamén mirábamos que estaba Óscar na portería, seguramente para facer con maior rapidez ese cambio por causa da inferioridade que está a xogar o Guardés nestes momentos. Recordemos que teñen portería vacía. Aí, ollo ese pase, portería baleira. Non se decatan os xogadores do 6 do Nadal. Rouba o balón. Balón para Isma, que ya rouba o seu propio compañeiro. E gol. Non se percatan do cambio para o porteiro. Tampouco o 6 do Nadal. É a nota cómica do partido. Cuidado, agora sí que lle dice Óscar aos compañeiros o tema de espabilai, porque isto xa é... Sí, é normal, porque o porteiro é unha situación de risco, non? Cando ten que correr a por un balón, bueno, neste caso a portería estaba ben anclada, polo menos pois puido evitar, normal que se enfade un pouquiño, non? Que é un tema de concentración, sobre todo. E ademais levaban repetindo a mesma xogada varias veces, iso que ben Isma aí nese reverso, e moi ben axuda por parte de David, pero penso non é o que se merecen, que era o que tú decías ao principio, Dubra, porque fixeron unha moi boa temporada. Recordamos que o ano pasado o Guardés quedou primeiro de segunda autonómica, ascendeu directo, este ano está nunha Final Four, e despedir así a temporada, pois seguramente quede con un poquinho de sabor agridulce para os xogadores que o están intentando, a verdad. Sí, eu creo que hai sí que se ve un cambio de actitude, non, nesta segunda parte, está un poquinho máis intensos, simplemente recalcar ese tema de que son fallos de concentración, máis que de intensidade ou de outra cousa, entonces necesitan mellorar un poquinho nese aspecto, non? Miramos agora que Isma sube un gol máis ao marcador do Guardés. E vemos agora como Carlos busca aí esa finta. Xa quedou tamén Óscar na portería, mellor. Sí, veremos despois Robert tivo algún problemiña. Ou se despois volve a entrar, ahora que recuperaron a igualdade. A ver que fan. Son porteiros con experiencia tamén para decidir entre eles. Ven aí Noguerol, que cuarto lanzamento errado, non? Sí. Porque os tres eses que fixeran na primeira metade, agora este. Vemos aí Pintus que se levanta con un tiro potente. O xogador do Rosal tamén. Moi bo gol. Boa repliegue neste momento. Que ben move a bola aí. Ollo. Ese antes foi Leirós, que ven aí parando esa vaselina. Moi ben, Óscar. Ese antes foi Leirós, que fixo unha chapa co peito. Agora foi Irma que a fixo co seu número 11 do pantalón. Menos mal que foi aí. Non foi un pouquiño máis centrado, porque senón estaría un pouquiño máis dolorido o xogador do Rosal tamén. E vamos a ver agora este novo ataque que pode facer que o partido pois colla tamén un pouquiño máis de ritmo de claridade por un 20-24 no marcador. Sí, pode ser un parcial de 4-0 favorable ao Guardés, que hasta fai pouco era a diferencia de 8, se mete gol
ponse a 4, bueno. E ven aí en par de Xavi cortando o ritmo do ataque do Guardés. Isma e Moni xogan moi ben ese 2 para 2, aí o temos. Pero están defendendo moi ben o pivote os xogadores do 6 do Nadal, Moi ben aí, superado. Sí, recalcaba no primeiro tempo morto da primeira metade o adestrador de Guardés que necesitan ampliar ese espacio entre centrales para deixar o pivote. Penso fai falta xogar máis, propoñer algún sistema e bueno, a ver si ter ese plus de paciencia necesaria para deixar traballar o pivote. Moi ben, Isma, aí o punto débil. Ollo que levou aí un golpe David sin querer tamén. Precisamente por un golpe como ese onte Marcos quedou un pouquiño trasposto. E vamos a ver outra vez filtrando un balón sen ter por qué, sen ter esa mobilidade previa da que falábamos. Sí, un Isma que está facendo bo partido, non? Pero creo que o cansancio tamén lle está permitindo ter a falta de precipitación que fai falta. Bueno, a ver si volve a concentración para dar un mellor xogo. Que ven aí, e ollo, advertencia do árbitro por ese toqueciño por detrás. Mirámoslo agora nesa repetición, é moi ben a axuda de Pintus. Vamos a ver agora Xoán que se levanta de novo. Está desatado no día de hoxe o xogador. Isma necesita baixar un pouco as revolucións, volver a centrarse no xogo, que o estaban a facer ben, estaban a recurtar distancias. Creo que habían iniciado ben esta segunda metade, necesitan volver a esas cousiñas que estaban a facer ben, esa defensa. Bueno, a ver agora outra vez saque o pivote para desolento do extremo. Vamos a ver aí a Pintus. Moi ben. Bueno, parecía falta en ataque, pero tamén levou aí un pequeno golpe David. Segundo golpe que leva xa nesta segunda metade. Está sendo un partido un pouco accidentado. E vemos aí, volvemos a falar de que se coñecen perfectamente todos os xogadores. Aí Pablo Estañe. Outro dos problemas, aparte de que non están movendo o balón, non están fijando ben a defensa os xogadores do Guardés. Moi ben, Isma, que se lamenta pola acción, pediría un 7 metros, pero bueno, o seu contacto ven de fora e tampouco executa ningún tipo de lanzamento, non ten por qué solicitar nada. Decía antes que tamén lle están dando o balón a Marcos moi cerca das pernas ou moi cerca do defensor, co cual non pode collelo, deberían de botar o balón máis o espacio. 7 metros e 2 minutos claros. Jorge mira claro, que xa o sabe, é que un pivote como Marcos teña que, non poida botar o brazo cara adiante para atrapar o balón a un espacio moito mellor, baixa moito a efectividade deses pases. Sí, efectivamente, que estamos comentando, non? El necesita o pivote poder traballar mellor en situación 2 para 2, ampliar o espazo, dar máis velocidade ao balón. Vemos aí agora como Iago volve a transformar os 7 metros. Volven a sacar o porteiro na inferioridade numérica, volve a salir Lomba para xogar de primeira línea. Vamos a ver agora que prepara o Guardés para este seguinte ataque. Vemos que xa o ritmo, ollo que de pornos a un 20-24, estamos nun 19-27, o sea, sí, foi bastante notable a defensa. Me xa lle gritaron dende o banquillo cambio para que non houbera problemas, xa se quedou ata un xogador do Guardés no medio do campo para que tampouco houbera problema e non pasara de antes. Que ven Isma xogando. E volveu a diferencia ao máis 8, Seis Nadal subiu un pelín a intensidade defensiva, e iso notouse, non? Experiencia de Lomba para reter uns pouquiños máis, un pouco máis o tempo para poder recuperar ese home excluído. Vamos a ver agora que prepara aí ese balón Peque e ollo. Un amago, ese balón tiña que haber entrado porque lle meteu tamén un efecto, gustalle moito a Peque ese lanzamento,
Sí, é o que comentábamos, os dous tipos de lanzamento, liftado contra rosca, tenos perfectamente dominados. É verdad que a selección estivo moi ben, colliu por sorpresa a Andrea, a pesar de ser un lanzamento cerrado, e bueno, merecíase ese gol. Primer erro para o xogador do Guardés. E vemos aí de novo Noguerol para David en facetas ofensivas, que se levanta, que ben cambiou ese balón a escuadra esquerda da portería que defende Óscar Peixoto. E vamos a ver agora neste novo ataque que xa recupera o xogador o Guardés, volve Pintus a ese lateral esquerdo. E xa pouco para chegar ao Ecuador desta segunda metade. Aí atascado o Guardés ese gol número 19, non? Moito que ben as impares agora do 6 do Nadal, que ben as está facendo. Volve Peque aí con pouquiño espacio e agora xa lle foi a tapar ese lanzamento listado, Andrea, Sí, eu creo que tapaba os dous lanzamentos, non? A contrarrosca e o liftado, por esa situación do pé dereito adiantado, xa creo que, bueno, xa conocedores, non, de ese tipo de lanzamentos, tapou moi ben Andrea agora. Pois xa volve a modificar a defensa o Guardés, que sube a 5-1, con David agora neste lateral dereito, Noguerol no centro e Xoán que sigue no lateral esquerdo, que ben Noguerol, que ben cambiou, moi ben a pausa. E aí esa axuda por parte de Pintus para evitar que, vamos a repetir aí como cambiou esa finto débil, que ben se levanta aí co pé dereito. Aí axuda. ¡Ui! Vaya golpetazo. Sí, no aire, no momento de lanzamento, unha situación de risco, bueno, son 2 minutos lóxicos, chega tarde, tacou moi ben a situación sin balón Xoán. Temos aí a repetición, 2 minutos claros para Marcos Xoán, que se queixa Xoán, que é un xogador que vai moi duro, o sea, repetir, unha lástima o Magua que onte non fixera este partido, porque lle iba a dar ao seu equipo máis argumentos para poder estar na final de hoxe na que está a Sar. Ese rexeite que volve a coller o Guardés, balón de Óscar cara a Peque, que toca Xoán, que ten Peque, que Andrea lle volve a parar, salúdanse moi deportivamente. Xoán, balón para Samu, e vaya rosquita ante a salida de Óscar Peixoto. E vamos a ver agora máis 10, 19-29. Sí, creo o partido, bueno, pues está visto para a sentencia. O Seis Nadal programarse terceiro nesta final a 4. E, bueno, ahora que nos deleiten con ese tipo de lanzamentos, a verdade é que dá gusto de cara ao espectador, non? Poder disfrutar destes últimos 14 minutos. Vemos agora como move o balón Jorge Pintus con Pablo. Moi ben, aí veñen a ese cambio Pintus tamén. Está aquí o xogador do Guardés que sale, que non sale. Leirós ahora que está facendo esas tarefas defensivas no 2. Pintus que se quere levantar, balón que sale fora. Andrea que xa iba a coller o balón para tirar, Sí, moita envergadura nese 6-0 ahora do 6 do Nadal, para buscar un lanzamento desde o centro. Ahora, tamén, parece que se quedou pegado, non? Como que quiso cambiala e non puido soltala de todo. Boa colocación de Óscar dende o extremo, o sea, que intentou que o extremo vise que había ángulo nese lanzamento corto, pero bueno, creo que moi boa colocación, moi acerto de Óscar neste caso, máis que desacerto do extremo dereito. Vamos a ver se xa rompen a barreira deses 19 goles. Pablo co balón que xoga con Pintus que... Ui, va! Estaba quieto Leirós, tamén levou un golpe na cara, outra vez. Pobre, entre o blocaje co peito máis máis o que levou tamén de Harry salir sin querer. Están salindo mal parados os xogadores do 6 do Nadal. Moi ben esa circulación de Peque, gaña Isma por fora. E ollo, un bocadillo. Ollo, sí, que foi un bocata sin querer, ese choque. Son accións de... Entre os xogadores rodilla con rodilla son moi dolorosas. Sí. Miramos aquí a repetición. Finta aí o débil, e chega Gallo. Aí o temos, ese choque da rodilla de Gallo na axuda. Sí, un Gallo que sempre que aporta intensidade, non, na defensa, chega forte a esas accións de axuda. Bueno, alegrámonos de que Isma non teña que abandonar
o campo, porque xunto con Pablo e con Peque, pois seguramente son os que máis lle están dando o seu equipo a nivel ofensivo. E vemos aí como vai Isma, que busca ese lanzamento que pasa entre as pernas de Andrea. E o 6 do Nadal ordena Xoán agora, que busca balón para Leirós, entra Santi, que entendo que fará labores de lateral, non? Sí, primeira vez que participa no ataque posicional de 6 do Nadal, Santi, que habitualmente ten tarefas no central defensivo. O resultado tamén permite que todo o mundo participe en todas as tarefas. Vemos aí como vai o xogador, que seguro que se... Ai, que pena aí. Moi ben o roubo, ollo que casi ya rouban tamén o Guardés. O roubo do roubo, e agora fixeron os xogadores do 6 do Nadal. Vai Xoán, e Leirós que busca o chut, e a parada de Óscar moi boa, tapando ese lanzamento aí, o ángulo largo. E continúa 20-29 no marcador. Dicenlle por aquí, veña que solo vos quedan 9. A verdad que a parroquia guardesa está Sí, animada, Este domingo pola mañán tuvieron que madrugar, pero sempre ten un sorriso e agradecese. Seguro que os xogadores tamén agradecen esta simpatía, non, por parte da afección. Mo balón o Guardés. Vemos aí a Isma que vai buscar ese 2-2. Gustalle facelo con moito espacio. Unha pena aí ese pase. Dice o árbitro Renzo, que ataque. Ollo ese balón. O da Asa non sei, pero mellor que vaya teledirigido tampouco lle viña mal, porque levan uns pases aos xogadores do Guardés de cuidado. Sí, agora a falta de 10 minutos, pues, agora sí que baixou a intensidade esa que tiñan ao inicio desta segunda metade, ao final ese foi un froito xa do esgotamento no encontro. E ademais seguro que están pensando xa en chegar a comer a casa, porque o marchar dentro de media oriña ou un pouquiño máis. Vaya golazo acaba de meter Santi. Pois van a chegar seguramente ás súas casas e poder estar máis tranquilos durante a tarde. E agora iso é que xa ronda na cabeza dos xogadores tamén. Son boa xente, seguro que quedan a comer por Carballo, hoxe a desfrutar do día, desfrutar do seguinte partido desde o cuarto posto, das finais de pola tarde. Hoxe tamén é un día para quedar aquí. Para quedar aquí. O mellor algún está cansado. Entón, mellor que teña un tempiño aí de recuperación. Vamos a ver, miramos aí as xogadoras do Reconquista, esas campeoas de Liga, que pola tarde estarán tamén aquí connosco. E mentras, non foi un mal lanzamento de Pintus. Non, tapou moi ben na colocación Andrea, que estaba esperando o lanzamento a ese pau, non? A pesar de ese lanzamento en apoio ao primeiro paso, pero a situación da portería era correcta. Vamos a ver agora. Aí vai Santi de novo, que busca espacio, queda no centro, balón para Xoán, sí. Sí, moi ben, agora, ollo. Volvemos a ver o roubo do roubo, Peque tira, se quere coller ese balón, moi ben. Recupera a pelota, ollo que Xoán se vai ao cambio sen percatarse. Isma deixa sentado a Samu, saca e oi. Está Peque que sempre mantén esta velocidade no contragolpe, non? É algo que ten automatizado como xogador, e a pesar de como vai ao encontro, el sempre ten esta facilidade para manter a intensidade desde o contraataque. Vimos aí Lomba que ahora, bueno, pues está tendo estes minutos en ataque. Moi ben, que ven agora. Xa ese lanzamento que se Isma, que se queda deitado na área. E agora 7 metros por ese toqueciño por parte de... Ben o colexiado neste caso, non asubiando unha exclusión. Creo que o encontro está visto para a sentencia, como decía antes. Bueno, a situación tampouco era de moito perigo, foi un toqueciño, está ben así, que terminen todos en paz. Moi ben executado ese 7 metros por parte de Álvaro. Vamos a ver agora este novo ataque para o Guardés. Vamos a encarar xa a recta final, os últimos 7 minutos do encontro, con
máis 11 para o 6 do Nadal. Move aí a pelota Pintus, balón para Pablo. Isma que vai buscar aí un para un. Que ben agora. Moi ben esa finta, punto forte. Xa Irma está derrotado, non pode, xa lle doe todo entre as caídas, os golpes que levou. Pobre rapaz. 2 días xogando uns contra uns, pero sempre suele doer máis para facer o balance defensivo que para subir o contraataque, ¿no? El quedou aí a ver se tiña sorte. Non é un mal de Isma solo, isto pasalle frecuentemente aos xogadores, non? Iso sí que é verdad, vamos a ver. Penso, bueno, que agora Isma quedará. Acaba de salir Marcos a pista, mellor pois Lomba volve aí a ter algunha tarefa ofensiva. Xavi que colleu aí o central. Vamos a ver David. Saca Santi para xogar aí ese 2-2 que ben, moi ben visto. Peque contraataque, tamén o mira Óscar, pasouselle un pouco aí. Que salva o balón para Isma que o quere coller. Se trastabilla Isma que quere sacar aí a bola, non lle dá. Moita forza de Santi, lle permite ter esa rotación que fixo neste caso o 6 do Nadal, pois que os xogadores chegasen ben a este final de encontro e poidan manter esas enerxías na defensa. Vemos agora de novo mandando Isma. Balón para Pablo, pídelle abrir para buscar ese 1 para 1. Dicía Isma, vente o cruce. Non creo que as situacións ahora para respostas están complexas ahora neste intre. Balón para Pablo de novo, Isma que se vaya, que ven ese amago, moi ben aí o xogador do Rosal, que xa vai a trote o pobre, xa non pode máis. E vamos a ver como se encaran estes últimos 4 minutos. Temos un pouco de resumen dúbra deste partido, deste terceiro e cuarto posto que se vai levar ao 6 do Nadal, pois o 6 do Nadal máis metido durante todo o partido, a verdad. Sí, eu creo que bueno, o plantel máis amplio, a boa rotación, o tamén querer o 6 do Nadal que desquitarse, non, un pouco dese inicio do encontro de onte, ten a motivación un poquinho máis alta a hora de enfrontar o encontro. Creo que foi unha das chaves de poder lograr esta victoria. Vemos que se levanta Santi de novo e marca o celebra a bancada do Sedona. Pois sí, o 6 do Nadal pois tamén rotou máis, estuvo máis metido dentro do partido e iso fixo pois que o encontro só levara prácticamente. Aí o Guardés tuvo a oportunidade na segunda metade de porse a 4 goles, non aproveitou e pasamos dese máis 4 a un máis, ollo aí con ese pequeno golpe, pasamos dese máis 4 a ese máis 10, non? Nese momento do partido que ven Isma e moi ben aí aloxando o balón. Isma que neste momento redondeando un pouco as cifras e tirando un pouco de responsabilidade ofensiva para que o equipo non se desconecte de todo e bueno, pues, vimos un xogador de 6 Nadal que queren seguir xogando, estánse a divertir, non, neste encontro. Sete metros volven a encontrar a situación do pivote nos 6 metros o 6 do Nadal. Creo que se dispón Álvaro a executar os 7 metros, non? Será o propio pivote Samuel Couto. Bo amago de lanzamento. Ben Óscar na intensidade na portería, pero moi bo amago de lanzamento de Samuel e bo gol de 7 metros. Pois o primer 7 metros en potencia que miramos no día de hoxe, non? Que vai ese amago, os outros foron todos lanzados directamente. Vamos a ver agora en estes últimos 2 minutos e medio como fan os xogadores que ven aí eses amagos. Vai aí Peque a ver se gana esta vez sí, meteulle ese efecto endiablado que lle mete o balón cando fai ese lanzamento o xogador dorsal.
que pon tamén ese 24-33 no marcador. Vamos a ver agora un novo ataque do 6 do Nadal. Xa os xogadores creo que xa están pedindo que acabe o partido, tamén dura. Sí, Os dous equipos. Os dous equipos, ahora falta de minuto e medio, esta diferencia de 9 goles. Que ben. E aí o árbitro non o ve, non o mira, escápase o balón porque cuadralle detrás. Mirar a xogada de outro lado. Sí, eu creo que estaba mirando o enfoque hacia o balón e un erro tamén os colexiados tamén, pois, tamén tal e como estaba o encontro, pois complicado de manter a concentración, non? E sobre todo pola posición tamén moi difícil de ver, de observar. Entramos xa neste último minuto, vamos a ver como encaran os xogadores dos dous equipos, que xa penso que por parte do 6 do Nadal pasaron todos pola pista, igual que por parte do Guardés, que se van a despedir desta Final Four da temporada 2023-2024, aí con ese gol de Dani Pintus, perdón, Dani Pintus o irmán, Jorge. De Jorge Pintus. Última defensa, Isma volve a coller o avanzado. Aí vai Santi que xoga moi ben. Co outro, con Samuel, o seu compañeiro. E o Guardés que aínda que queden de segundos quere o último gol, non quere que a renta sexa de 10, balón para Peque, Peque que busca a Isma, queren dar espectáculo, non foi posible. Balón para Álvaro, que lle dicen que non tire, e busca aí ese lanzamento final. Dubra, vémonos no seguinte partido da mañán que enfrontará o Carballal e os Lavadores, e agora quedamos ca entrega de trofeos deste partido. Teño que baixar. Vou me mover daqui, vou ir buscar a Ana eso.
Bueno, estamos aquí nesta terceiro e cuarto posto da madre mía, da primeira autonómica masculina. Bueno, estou con Iago, que acaba de disputar este partido no que resultou vitorioso o Magopes e Iso Nadal. Bueno, Iago, contanos un pouquiño, porque o vos equipo foi superior durante todo o encontro. Sí, bueno, sabíamos que hoxe tiñamos que gañar por o traballo de toda a tempada, non podíamos quedar así. Como equipo e como grupo necesitábamos un encontro con ritmo, con boas sensacións, porque a cabeza xa temos posta na revancha contra Sar da final de Copa, entón hoxe había que darlo todo. Iago, ademais de darte a noraboa pola vitoria, hoxe pasou algo moi importante, que volveches á pista. Como te sintes? Bueno, para min é bastante especial porque, bueno, só poden xogar un partido esta temporada, rompín el ligamento cruzado adestrando na segunda semana de temporada. Bueno, estos son os primeiros goles da temporada, en un momento especial. Nada, vamos a loitar por chegar a esa final de Copa, por poder xogar un pouquiño e non só sair os 7 metros. Iago, o que ti acabas de dicir, o seguinte enfrontamento, o seguinte reto, a final de Copa, como está o equipo, que pensamos dese encontro? Bueno, o equipo creo que está totalmente mentalizado con que a Copa é unha competición máis, é unha revancha xa persoal, hai que marcar esa diferenza que onte pois eles puxeron máis ganas e máis forza encima da pista, eso non pode ser. Poderemos perder por moitas cousas, pero nunca por eso. E nada, vamos a loitar e vamos a gañar a final de Copa. Pois nada, Iago, noraboa pola vitoria, noraboa por esa volta, e nada, vémonos neste terceiro e cuarto posto femenino. Sí, claro. Antes de nada, quería pedir un aplauso para Andrea, que é importantísimo neste grupo, importantísimo neste equipo. Xa verá que loitar nos despachos se queda, pero senón hai que despedirlo como se merece. Bueno, nos despedimos e temos agora a entrega do terceiro e cuarto posto senior masculino. Primeira autonómica masculina e vamos a proceder agora á entrega dos detalles aos equipos que disputaron o partido desta mañán. Así que, por favor, como cuarto clasificado desta Final Four, o Mecalia Atlético Xaila, responsable de deporte base, Chisco, directivo da Federación Galega de Balonmán, Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, e Bruno López Molina, presidente da Federación Galega de Balonmán. Forte o aplauso para os xogadores do Guardés que recollen ese detalle que lle entrega a Federación Galega de
Moitísimas gracias. Pedimoslle ao guardés que espere un momentiño e agora é o turno do tercer clasificado e gañador deste partido, o Magope 6 do Nadal. Fan entrega dos detalles. Isma, presidente do comité, Xaila, responsable do deporte base, Chisco, directivo da Federación Galega de Balonmán, Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, e Bruno López Molina, presidente da Federación Galega de Balonmán. Forte tamén o aplauso para os xogadores do Magope 6 do Nadal por esta Final Four que disputaron e competiron en todo momento. Xa miramos como se colocan para esta foto conmemorativa deste tercer posto acadado na Final Four celebrada aquí no Concello de Carballo. Todo listo. E agora lles pedimos tamén aos xogadores do Guardés que se inclúan para facer a foto de familia conmemorativa deste tercer e cuarto. E pedimos a todo o público e a ambas aficións o último aplauso para estes dous equipos que poñen fin a esta Final Four. Lles damos as gracias pola participación, pola gran competición que fixeron e lles desexamos a mellor das sortes